Bueno, non ten vostedes máis, non sei, pero en Vigo, eu creo que foi a primeira vez que eu fui a un recital de Miro Casabella. Era no centro da Caixa, no centro da Caixa, no auditorio da Caixa Vigo, que estaba ali, bueno, e cantou a Doña Ausente, contou un recital, cantou todas, cantaba daquelas, diversos nos 74, eu intentei nos 74 que ahora foi ali na Universidade de Vigo, e foi escoitei a Doña Ausente, porque agora despois difícil unha versión máis moderna, tal, pero eu a partir así, algo así. En los jardines del rey hay una hierba encantada, toda mujer que la toque como queda embarazada. Mañanita de San Juan, Doña Ausenda madrugaba en los jardines del rey, oyó la hierba encantada. Dalí a muy poco tiempo le recachaba la enagua cuando iban para la misa, su madre la reparaba. Doña Ausenda, que te recacha la enagua, o tienes el mal de andrope, o tú te encuentras preñada. Nin eu teño mal de andrope, nin eu me encuentro preñada, que fueron las aguas frías bebidas la madrugada. Dalí já contei chamou-se a dos ciruxanos, dos máis sabidos de España. Un reparaballe o pulso, outro reparalle a cara, os dous dinlle que a unha Doña Ausenda está preñada. Que o sexa que non outra